Ola, bos días ou boas tardes. Gracias por estar aí. Non sei cando van ou vades ver esta presentación, pero, bueno, gracias en primeiro lugar ao Instituto da Lingua Galega por convidarme a realizar esta presentación. Gracias particularmente ao seu principal organizador, Enrique Monteagudo, por convidarme a falar dun tema que para min moi querido desde hai bastante tempo, que é o tema do purismo lingüístico na súa dimensión galega. Entón, sobre este tema, en relación co cal xa falei previamente noutros eventos, propóñome hoxe dirixirme para falar sobre o papel que as academias e os institutos lingüísticos teñen na estandarización. Como sucede con todas as presentacións orais, cando un comeza a realizalas, ten unha intención determinada e a medida que vai a súa preparación avanzando e completándose, sucede que o perfil se modifica dunha maneira, de algunha maneira. Entón, o título que verán nesta presentación non coincide exactamente co que estaba anunciado, pero efectivamente vou tratar o purismo lingüístico e a súa conexión coa estandarización, así como a dimensión que esta situación ten ou este problema ten para as academias e outros institutos lingüísticos. Por suposto, farei alusión a situación do galego, porque obviamente estamos nun contexto, nun simposio do Instituto da Lingua Galega. Entón, o primeiro que quería falar sobre este tema é o referente á reputación que ten o purismo en lingüística. Nos anos que levo presentando sobre este tema, tanto no contexto galego como no contexto estadounidense, observei que este é un tema que xera reaccións diversas. A miña presentación realízase, como digo aí, desde o amor. Un anterior director do Instituto da Lingua Galega dicíame unha vez que el amaba o galego, pero que amaba máis a verdade. Eu non podo concordar máis con esa visión dun gran director que foi do Instituto da Lingua Galega. A verdade ten que estar por riba da nosa análise, mesmo se ás veces temos que decir cousas que non a todos van gustar. Entón, esa é a miña visión á hora de falar deste tema. A reputación do purismo ten sido discutible. Por qué? Porque en diferentes traballos ten aparecido asociado a sentimentos nacionalistas, a unha tendencia á intolerancia, a un atraso provinciano e incluso a delirios xenófobos. A lingüística histórica clásica rexeitábao, simplemente por absurdo. Dicía von Pollens, o purismo lingüístico no seu conxunto está baseado no erro metodolóxico de confundir sincronía e diacronía. Para a lingüística descriptiva, aínda hoxe, o purismo como intervención na linguaxe considérase que é unha especie de pexa, de obstáculo para a investigación empírica. Aqueles autores que realizan unha lingüística de corte descriptivo aínda hoxe consideran que o purismo supón un problema adicional para realizaren a súa análise. Entón, por un lado, o historicismo lingüístico ignoraba o purismo, desconsideraba como un aspecto a analizar. O descriptivismo excluía mesmo do que é o canon da lingüística, do que é unha lingüística, digamos, aceptable. Entón, a lingüística teórica tense manifestado de diferentes maneiras fronte a este fenómeno que é un fenómeno antigo, un fenómeno que se pode rastrexar na tradición grecolatina, que aparece ao longo do período moderno e premoderno e que, bueno, na nosa tradición lingüística, pois, digamos que está máis relacionado co mundo contemporáneo, pero que aparece en todas as tradicións, ou polo menos en moitas das tradicións. O funcionalismo clásico, outra das escolas lingüísticas principais,
que está centrada no estudo do sistema lingüístico, considerábase que estaba nas antípodas do purismo lingüístico. Un fenómeno que combateu con contundencia. Quería ler esa cita de Horálek, onde mencionaba que, cito, o purismo maniféstase como unha tendencia que interpreta a lingua dun xeito erróneo. Tras longos debates, o funcionalismo evoluiu a partir desta perspectiva. Entón, a versión máis herodia, máis tardía do funcionalismo abriu a porta ao purismo como un fenómeno intralingüístico, porque o funcionalismo, aquilo que non se consideraba interno, non era merecente de estudo. Pois ben, nesas últimas versións, iso ten que ver con todos os debates, por exemplo, da Escola de Praga e outras escolas conectadas, pois derivou nunha consideración posterior, máis recente, do purismo. En todo caso, en lingüística, o purismo considerase que é unha parte do que chamaríamos a liña prescriptivista. Entón, a lingüística racional, científica, e hai esta cuestión de lingüística e ciencia, está feita, a lingüística racional, para describir a realidade, non para excluir feitos lingüísticos, fenómenos lingüísticos, cunha base ideolóxica, que eso non sería aceptable para alguén que traballa nunha ciencia social como é a lingüística. Entón, os estudos en lingüística e identidade teñen revelado tamén que aqueles que se identifican cun nacionalismo lingüístico utilizan, e cito aquí unha afirmación de Apsilis e Jaspers, concepcións da linguaxe inxenuas, por non dicir absurdas. Entón, esta é outra das, digamos, etiquetas, outra das lousas que caen baixo aqueles que se consideran puristas. John Edwards chega a dicir que a noción de manter a lingua propia pura e libre de influxo estranxeiro revela unha profunda incomprensión da dinámica das linguas naturais. Como vemos, son afirmacións moi duras, moi contundentes, en contra formulan unha intervención aberta e directa sobre o que sería o corpus da lingua. Esta situación foi mudando. Algúns autores comezaron a observar que esta avaliación completa e unidireccionalmente negativa do purismo na lingüística estrutural moderna constituía unha forma simple, constituía un simplismo ante un fenómeno tan complexo como é a estandarización e como é o que se coñece como purismo lingüístico. Entón, unha serie de autores inspirados polos clásicos da lingüística, tanto europea como norteamericana, Saussure, Sapir, etc., desde a sociolingüística, variacionista en particular, contribuíron á legitimación do estudo sociolóxico e psicolóxico do purismo e de considerar isto como un fenómeno merecente de análise. Un dos principales autores, ou quizás a principal referencia contemporánea na análise do purismo, como é George Thomas, considerou, nese volume xa, hoxe diríamos clásico, pasaron 30 anos desde a publicación de Linguistic Purism de George Thomas, dicía que o cultivo da lingua forma parte agora da planificación lingüística e que isto fornecía tres cousas: un foro obxectivo para o estudo do purismo, un marco teórico e tamén un rol lexítimo para a purificación entre os obxectivos dunha intervención lingüística planificada. Entón, nesta nova interpretación do purismo, que non ten necesariamente por que ser algo que faga reaccionar negativamente a aqueles que practican e que realizan estandarización, pois, aínda así atopa algúns problemas. Esta consideración, esta nova reinterpretación, atopa que os lingüistas, mesmo aqueles que hoxe se denominan descritivistas, que optan pola descripción lingüística en lugar de pola prescripción, en realidade están profundamente influenciados polo propio prescritivismo. Non se poden
Os lingüistas que describen a lingua en gramáticas e outros textos de diferentes áreas da lingüística non poden escapar da tentación prescriptivista. Os estudos de mantemento e a revitalización, din algúns, tenden sempre á intolerancia ante a hibridación. Eu creo que no tema da hibridación e o hibridismo, verdade, era un aspecto que xa trataramos nun anterior simposio do ILGA, o que organizamos o profesor Monteagudo, Eva Guggenberger e máis eu, pois víase que a hibridación era precisamente aquela dimensión que, de alguna maneira, propoñía máis dificultades a aquelas persoas que traballan na estandarización de linguas minorizadas. Cal é o problema? Bueno, o problema é que existe unha asociación entre o purismo e unha ideoloxía da lingua estándar. Este é un problema fundamental. Pero o purismo é simplemente un factor máis na análise sociolingüística. Se non o consideramos como propio da, como se di en inglés, the whole picture, do conxunto completo de situacións, non podemos entender a dimensión sociolingüística plena do que é a estandarización e a planificación do corpus. Di un autor como Klaus Zimmermann que se dedicou a estudar o purismo nas linguas amerindias, por exemplo, non? En contacto co español. Di, o purismo, como estrategia política, é unha instrumentación dun proxecto e programa con axencias estatais e paraestatais que interfiren nos ámbitos onde o Estado ten acceso. E ve tres causas para esta situación. Unha vinculación dos elementos estranxeiros na lingua con outros factores, sobre todo políticos. Ve ese criterio estético no que diferentes autores entran para, de alguna maneira, desdicir o purismo. E ve tamén o problema que sucede en diferentes comunidades porque a actitude purista de rexeitamento de certos fenómenos imita a actitude que aparece en outras comunidades lingüísticas. Por poñer un exemplo que sería máis próximo á situación galega, probablemente poderíamos arguir desde ese punto de vista que aqueles que rexeitan determinados fenómenos lingüísticos pola súa relación co castelán, bueno, están tamén condicionados polo contexto que esta situación ten no contacto catalán-castelán ou no contexto euskera-castelán. Entón, xorden tres preguntas. Sigo aquí un pouco as indicacións de Zimmermann. A primeira delas é lexítima a aposta polo purismo como unha estrategia política. E afirma Zimmermann, e eu concordo, que sí que é lexítima, desde o punto de vista que se alguén fai unha proposta política abertamente e respetando uns parámetros democráticos e respetando todo o que son os dereitos dos falantes, a súa autoestima, etc., pois é unha aposta que, bueno, pois, mentres asumamos que é o que é, pois a lingüística non ten por que excluir que ten esa dimensión, como digo, política, non? Outra cousa diferente é a posibilidade de implementación. É dicir, esta é unha reflexión creo que importante para un contexto como o noso, como o contexto da estandarización do galego en contacto galego-castelán. Realmente, algunhas destas propostas van conseguir o seu obxectivo, van conseguir, pódense, por un lado, van conseguir o seu obxectivo e, por outro lado, son implementables, é realista, é factible que esas reformas propostas cheguen non ao cenáculo dos lingüistas que nos reunimos en congresos como estes, senón á fala real e viva. Ou vaise converter isto nunha proposta que se vai aceptar cando utilizamos aberta e expresamente a lingua estándar, pero non é moi previsible que iso chegue á lingua oral, por exemplo, non?
En todo caso, tense formulado que o purismo ten diferentes beneficios. Un deles é a solidariedade grupal. É dicir, o feito de que a través da depuración, entre aspas, daquela parte da lingua que non é galega, pois que consigamos que diferentes membros se sintan identificados. Outra cuestión é canta xente sentiría que isto é unha cuestión de solidariedade grupal. Outra dimensión que está aí e que é tamén destacable é o feito de que favorece o prestixio da lingua, ou de que pode favorecer o prestixio da lingua. Unha lingua que se propón como lingua que merece no seu rexistro estándar en fin, excluir ese tipo de fenómenos que non son propios da lingua, pois está redundando no seu prestixio. Desde o punto de vista da estrategia, desde o punto de vista da logística, tamén se incrementa a significación do status da lingua. Visibilízase o feito de que o galego ten unha serie de retos por medio na súa consolidación como lingua e a hora de constituir unha variedade estándar, o cal é unha aspiración lexítima. Nese sentido, poderíamos arguir que pon a raia a presión dunha lingua dominante. Entonces, a presión do castelán diminúe como resultado da conciencia dos falantes ou de grupos importantes de falantes desta situación. Pero, finalmente, todo depende do perfil e do contexto puristas. É dicir, tipo de chamadas á exclusión de elementos alleos, ou de elementos que non forman parte da versión máis patrimonial da lingua, queremos realizar e como queremos realizar, e o que e o como afecta iso ás vidas diarias dos falantes. No caso dun contacto lingüístico que poder servirnos como contraste ao galego-castelán, Germán de Granda dicía hai agora xa 40 anos, e vou citar a Germán de Granda, si prosigue o aumenta la distancia entre el uso real y los modelos lingüísticos, el purismo puede dar lugar no solamente a un indeseable por injustificado complejo colectivo de inferioridad lingüística, sino también a un crecido y peligroso estado de doble diglosia interna, referido en este caso no existente, según algunos, en la relación español-guaraní, y sí a que podría generarse entre variantes altas y bajas de cada una de estas lenguas. Es decir, que de algún modo, si o purismo se eleva a posicionamentos moi extremos, podemos estar creando non solamente eso que algúns autores chaman a la Fishman a diglosia galego-castelán, senón que dentro do mesmo galego haxa unha variedade que cumpre as funcións altas, que é a variedade entre aspas purificada, e aquela que cumpre a maior parte das funcións sociais, as funcións colectivas, e que sería a variedade entre aspas contaminada. Entón, este é un perigo que temos que considerar e avaliar á hora de realizar a nosa proposta de estandarización e as nosas estrategias para conseguir que esa estandarización chegue a bon porto. Efectos perniciosos, algún tipo de discriminación social, aqueles que non practican esa variedade purificada, que sufran unha discriminación, que moitos falantes perciban que falan mal, que moitos falantes sintan unha enorme inseguridade lingüística. Vanme permitir que faga aquí que conte, que refira unha pequena anécdota recente. Unha persoa da miña contorna pediume instalarlle o software dun teléfono móvil, un teléfono intelixente. Entón, eu intentei convencelo de que instalase a versión en galego, e esa persoa, galego falante tradicional, díxome que mellor instalar a versión en castelán porque hai moitas palabras raras nos menús e que ás veces que non entende moi ben e que ten medo de meter a pata cando está fedellando no seu teléfono móvil
con esta versión nova. Ben, isto é unha anécdota, pero creo que é unha anécdota indicativa do que moitos falantes sen un contacto grande coa lingua estándar teñen, porque consideran que, mesmo para ler en galego, esa variedade tan purificada, tan refinada de galego estándar, pode impedir non poder realizar a súa, digamos, as súas tarefas máis básicas, como é consultar o seu teléfono móvil. Entón, inseguridade lingüística, algo que temos que considerar moi seriamente. Por outro lado, debido a todos estes efectos, o purismo pode provocar precisamente o efecto contrario á conservación da lingua. Pode danar a conservación e o mantemento do galego por ser dunha intensidade e unha virulencia completamente contraproducentes. Eu quería aquí destacar algo que cando eu era estudiante de doutoramento, hai xa moitos anos, era un lugar común entre aqueles que nos interesaba a situación social do galego. E que a normalización, que se chamaba, así chamada normalización, é dicir, a extensión do uso, a planificación do status, é o realmente importante, mentres que a normativización, a planificación do corpus, debe estar nun segundo lugar, sobre todo en linguas que teñen a situación social e a tipoloxía de contacto que ten o galego co castelán. Parece que, e esta é unha opinión que veño observando desde logo máis dunha década, probablemente, non sei se dúas, pero bastante tempo en todo caso, que quizáis moitos autores que realizan propostas de estandarización están, de algún xeito, renunciando á normalización, á difusión do uso, á planificación do status do galego, refuxiándose en purificar unha lingua que non sei canto importa aínda que se siga falando. E non sei ata que punto a eses planificadores e planificadoras lles importa que siga sendo a lingua de uso principal no noso país. Así pois, un purismo exaxerado pode dificultar a comunicación, a anécdota que comentaba antes de persoas que co galego estándar se senten inseguros, e simplemente contribuir a que a xente non o use, noutros casos, comprensión pasiva e uso. Un purismo exagerado un pouco deste terzo, digamos, esta cuestión do purismo espertou tamén mesmo críticas de autores fundamentais do mundo da estandarización, como é Einar Hagen, verdade, a partir do cal pois a diferencia entre planificación do corpus se difundiu de forma xeral. Hagen di que o motivo máis importante para realizar estrategias ou implementar estrategias puristas é o orgullo que se deriva do fai no ti mesmo. Entra a suxire que os planificadores ás veces están pensando máis na súa visibilidade lingüística que no propio proceso e no resultado e nas consecuencias da planificación. Por outra banda, xa o mencionamos un pouco de esguello previamente, o abuso do recurso ao purismo está salientando a inseguridade lingüística, está poñendo a énfase aí e compre preguntarse non haberá unha promoción da vergoña, da inseguridade, do complexo de inferioridade colectivo sobre a lingua, poñendo lupa corrección lingüística? Deixo a pregunta. Agora, o texto clásico da análise contemporánea do purismo, o volume de George Thomas, non? Onde el introduce unha tipoloxía de
purismos a partir de diferentes situacións do mundo, a partir de diferentes linguas do mundo. Non? Fala, por un lado, Thomas, do purismo arcaizante, ese tipo de purismo que recorre á literatura, a tradición escrita antiga, para realizar chamadas puristas. Fala tamén dun purismo etnográfico, e quería atención a esta etiqueta. Ese purismo no que os dialectos rurais son sempre máis puros, e son o modelo a imitar. Recordemos que estamos falando das academias e dos institutos lingüísticos, e creo que non teño que decir máis nada. En terceiro lugar, fala Thomas do purismo elitista, o purismo que sostén que a lingua das elites, probablemente as urbanas, están aí no centro, é mellor a outra. Fala igualmente do purismo reformista, un purismo que probablemente non é aplicable a tantas situacións, porque se vincula, por exemplo, ao pasado colonial, do cal un quere desfacerse, e, polo tanto, por esa razón, pon en práctica estrategias puristas. Fala tamén do purismo como un xogo estético, purismo lúdico, que poderíamos chamar. E, finalmente, un purismo que chamaríamos xenófobo, ou purismo típico, tamén se ten referido outros autores posteriores a este purismo xenófobo como político, que é simplemente o purismo que intenta evitar elementos foráneos e utilizar os elementos nativos. Na terminoloxía clásica de Thomas, en categorías, pero nas realizacións da súa, digamos, tecnoloxía, fóronse combinando para facer unha análise máis acaída das propostas puristas. Teñamos que referirnos a estes tipos combinacións e non categorías que funcionan como compartir tango. Ben, en canto a forma de utilizar o purismo por parte das elites, recorro aquí a outro dos autores que máis ten reflexionado sobre esta cuestión, na época clásica, fálanos de que o purismo normalmente é domado polas elites, que ten unha retórica elitista. E aquí cabe preguntarse, as elites que propoñen a estandarización teñen suficiente prestixio e capacidade de arrastre? E cando falo de prestixio e capacidade de arrastre non me refiro aos cenáculos académicos, refírome á sociedade xeral. É dicir, é factible, é posible que todos estes cambios, ás veces moi sustanciais, cheguen a ser aceptados e consagrados polo conxunto da sociedade. Entón, esta é unha reflexión que volvo a conectar con esta idea, xa manifestei anteriormente, de que para os estandarizadores moitas veces é de adquirir, de manter ou de exercer o seu poder social a través da lingua. Isto é unha cuestión importante. O purismo e a lingua permiten o control social, exíxese identificación non solamente coa lingua como tal, senón cunha variedade determinada da lingua. Se alguén quere ser un galego, alguén que trate con dignidade, ten que dominar esa versión refinada da lingua. Naturalmente, estas situacións xorden cando hai un conflito social, conflito lingüístico e conflito social, obviamente, e o que tamén permite ver é que se está producindo cambios na estrutura do control social. Os grupos, as elites, producían o control social, mudaron desde o estadio anterior. E entón, esta dimensión purista está reflectindo esa situación. Ben,
Existen moitas linguas nacionais, linguas grandes, maioritarias, en fin, como queramos chamarlles, que se desenvolveron cambios en revolucións maiores nun proceso evolutivo que foi longo, que tivo moitos arribas e abaixos, foi un cambio radical como se produce a partir de 1970, particularmente a partir de 1970, ¿no? Entón, outras linguas, podemos pensar no español, podemos pensar no inglés, no francés, en fin, nas linguas internacionais, cambios, pero non foi unha transición abrupta. Pero moitas outras linguas no mundo son resultado de procesos modernos de reorientación clara. Italiano, que é unha desas linguas nacionais, probablemente podamos incluílo aí. O checo, o turco, o húngaro, todas tiveron cambios importantes na época moderna. Perdón. Outras son linguas creadas no hebreo ou no afrikáans, ¿no? Que son linguas que son resultado de procesos moi, diría eu, intensos de planificación lingüística, de estandarización, ¿no? Entón, son precisamente estes outros procesos os que favorecen que xurda o tipo de purismo do que estamos falando, porque é certo que existe un purismo nas linguas maioritarias, nas linguas grandes de estados-nacións e imperios, é un purismo dunhas características determinadas, comparte trazos cos purismos das linguas minorizadas ou das linguas creadas ex novo, pero merece ser analizado, necesita ser analizado con ferramentas un pouco diferentes. Entón, unha das dificultades para analizar isto académicamente é tamén planteado por Thomas cando afirma que os puristas teñen unha resposta emocional á hibridación. Entón, a academia, digamos, o mundo académico, academia, que din en inglés, está organizada alrededor dun análise racional dos feitos. Entón, cando se observa unha resposta que procede non da razón, non do intelecto, senón da emoción, pois eso produce ruídos na análise académica da situación, do problema ou do fenómeno. Entonces, o contacto lingüístico que máis purismo xera, digo aí, aparece naqueles grupos onde existe unha unidade hexemónica e outra que non o é. Porque aí esa carga emocional vinculada á lingua, vinculada ao corpus da lingua. A lingua sempre ten unha carga emocional forte, pero o corpus da lingua adquire unha carga emocional fortísima nos contextos de, digamos, grandes cambios, grandes transicións na estandarización da lingua, na planificación do corpus da lingua. Entonces, a planificación lingüística é máis efectiva cando implica acción colectiva, que cando a realizan individuos por separado, non? Coñecemos outras tradicións onde mesmo no contexto ibérico, onde noutras linguas minorizadas ibéricas, onde houve un papel importante de individuos que puxeron a súa impronta e a partir de aí viñeron outras vagas de estandarización. No caso do galego é máis un labor, penso eu, que en boa medida colectivo. Creo que a planificación lingüística, a planificación do corpus do galego foi marcada de forma crucial pola creación do Instituto da Lingua Galega. Sen o traballo do ILGA, o estándar do galego sería outro. Non sei se sería mellor ou peor, pero sería outro, definitivamente. Entón, creo que existiron outros grupos antes, existiron outros grupos durante e despois da creación do ILGA, pero foi moi importante para entender por que o galego hoxe é como é. Creo que é unha obviedade o que estou dicindo, pero neste momento creo que compre destacalo, non?
Entón, ben, non vou entrar na cuestión dos individualismos, dos egos e das elites, é un tema que quizáis nun debate podría dar un pouco máis de xogo, non? Pero, en todo caso, en todos os grupos lingüísticos, falei do ILGA, pero podemos falar de outros grupos, sempre existen as tendencias entre os moderados e os máis extremistas, vamos a chamarlle, os que son máis pragmáticos, os que son máis idealistas, os que queren reformar máis e os que queren conservar máis o que consideran que se debe conservar, non? Os instrumentos de implementación da estandarización son coñecidos por todos, pero son os lugares onde temos que ir para coñecer as estrategias puristas, son os diccionarios e os seus prólogos, non solamente o diccionario en sí, senón os prólogos ofrecen unha información maravillosa para o estudo do purismo, non? Os manuais de linguas gramáticas, os prontuarios ortográficos ou de outro tipo, e os textos programáticos, os volumes colectivos que as institucións editan para difundir os seus ideais e para posicionárense en relación coa estandarización. Entón, ben, entramos aquí, e como ven, esta é unha cuestión que ten é unha árbore que ten moitas polas, é unha análise que ten moitos flancos, ou moitas dimensións, e outra delas é, e aquí intento ir máis ao cerne da miña presentación, a conexión entre purismo e academias da lingua, non? Non todas as linguas teñen academias oficialmente establecidas. O inglés contemporáneo, por exemplo, non ten unha academia da lingua, o español sí, o francés tamén, o portugués tamén ten academia ou academias, o galego tamén as ten, evidentemente, tamén as ten o euskera, o catalán a través do Instituto de Estudios Cataláns, en fin, este tipo de institucións son relativamente comuns, son moi habituais. En Europa, diferentes linguas teñen academias, e son de perfís non sempre coincidentes. Non todas as academias teñen a mesma intensidade, por exemplo, de purismo nas súas actuacións sobre o corpus da lingua, non? Unhas son máis liberais, a Academia Danesa, por exemplo, outras son moi puristas, por exemplo, a islandesa. Curioso, non? Que a islandesa, que está nunha das linguas máis illadas e máis con un número reducido de falantes, teña esa impronta tan purista, non? Xa dixemos que en canto aos tipos de purismo, pois hai diferentes manifestacións, non? Tamén as academias, se analizamos así de forma non unha ou dúas, senón un grupo importante delas, vemos que en moitos casos se mesturan o purismo etnográfico e o arcaizante. E vemos tamén que cando pasa o tempo e o estándar xa está máis establecido, aparece o purismo elitista. Este é un fenómeno interesante para comentarmos nun posible debate, non? Ben, sempre compre realizarse esta pregunta, non? É útil, xa o dicía antes, non? É útil ata que punto beneficia as academias e institutos, no seu sentido amplo, de investigación lingüística, mergullarse no purismo. A que beneficia? A capacidade para mudar usos, desde logo, é discutible. Que os usos espontáneos, coloquiais, se vexan de grupos moi importantes da poboación, se vexan modificados por estas estrategias. Si na lingua formal, si cando escoitamos a televisión de Galicia, si cando alguén se manifesta cunha cámara adiante. Pero que si teñen un poder simbólico. Entón, eu non sei ata que punto o equilibrio entre unha cousa e outra compensa, non? As academias teñen a capacidade para converter en lei os seus ditames. A Real Academia Galega é un exemplo deste tipo, non? Na Lei de Normalización Lingüística recoñécese a autoridade normativa, ten rango de lei da Real Academia Galega, non?
Hai outra dimensión que eu agora non teño tempo para desenvolver tampouco nesta presentación. Eu creo que esta presentación miña levaría máis a un seminario de varios días ou a un curso de doutoramento completo do que unha presentación única, porque, como ven, estou tratando un abano moi amplo de factores relacionados co purismo, non? Entón, a min interésame moito a análise de como as manifestacións, os puristic idioms, chaman de algúns autores en inglés, as expresións puristas, como se manifestan por parte das academias, no caso galego diríamos RAC, ILGA, digamos, e como se manifestan por parte do que Thomas chama brethren, correligionarios, creo que diríamos en galego. É dicir, esta expresión que existe de que ás veces hai quen son máis puristas co Papa, pois frente ao Papa, digamos simbólicamente identificado coa Academia ou como ILGA, algúns dos seus seguidores son aínda máis puristas e máis, digamos, menos equilibrados, digamos, porque eu creo que se algo se observa na análise dos textos da Academia Galega, do Instituto da Lingua, é unha evolución nos matices que se introducen nos seus textos entre, poñamos, 1974 e a última edición das normas, por exemplo, onde se matiza, onde se pon unha balanza pros e contras e onde se vai facendo un análise non somente con moitos tons de grises, senón con moitas cores. Mentres que agora poderíamos falar do volume de aquel volume sobre os pecados lingüísticos, verdad, que xa ten case 2 décadas. Podemos falar dun moito máis antigo, de Galego Cero, que son auténticas xoias para os analistas do purismo, non? Realmente son unha mina maravillosa para encontrar estes puristic idioms no seu estado máis puro, non? Creo que tamén é interesante cando analizamos as academias que deslindemos o que é a actuación das academias de linguas, entre comiñas, nacionais, estatais, ou de linguas hexemónicas, ou de linguas imperiais, fronte ao que son as academias de linguas minorizadas, non? Onde algunhas destas afirmacións deben ser matizadas. Algúnas das afirmacións que estou facendo deben ser matizadas. Son válidas, pero deben ser matizadas. Por exemplo, as academias clásicas estaban formadas por aristócratas, militares de alto rango, o clero, a elite eclesiástica. Hoxe están esas academias formadas máis por escritores, clase burguesa ou clase media alta, profesores, non? As academias non son institucións públicas, son clubes privados. E aquí, claro, non son elixidas democrática e asambleariamente ou nunhas eleccións polo pobo, o que din representar. Históricamente, as academias tiveron no seu seo poucos lingüistas. A propia Real Academia Galega, ata a entrada de académicos do Instituto da Lingua Galega, tivo un déficit moi grande de lingüistas. E mesmo hoxe non representa a RAG o abano lingüístico en Galicia. Só que eu saiba, creo que non hai ningún lingüista que non sexa do Instituto da Lingua Galega que sexa membro da Real Academia Galega, membro de número, polo menos. Creo que non hai ningún profesor universitario na RAG que non sexa membro da Universidade de Santiago de Compostela. Non sei se me escapa algún, pero penso que non. Bueno, é unha cousa para reflexionar e pensar por qué. Lóxicamente, as reformas lingüísticas non comezan en grupos de base, non as promoven as masas, son individuos ou grupos cohesionados, son individuos que forman institutos de investigación, que forman academias, que forman círculos lingüísticos e que promoven esas reformas. Non hai un debate na rúa
con comités que deciden que reformas vamos a implementar. Non é o habitual, desde logo, na historia das linguas do mundo. Entón, nese sentido, claro, hai un ruído aí porque finalmente o que fai que as normas académicas sexan realmente aceptadas, pois é a sociedade. Claro, que nivel de alfabetización en esa lingua, por exemplo, no noso caso, no galego, hai na sociedade? Cal é a solidariedade grupal? Cal é o nivel de cohesión da comunidade? Pois, ben, creo que eso é importante para avaliar o nivel de implementación, para avaliar o nivel de éxito das propostas estandarizadoras, das propostas, perdón, puristas, ¿no? E logo hai un anatema que aparece en diferentes textos, ¿no? Que é a idea de que unha lingua impura leva a súa morte. Bueno, eu digo aí non leva a súa morte porque unha lingua que tivo, vou utilizar a terminoloxía dos puristas, contaminación por outra, pensemos, o galego estivo en contacto co castelán, tivo, digamos, presenza de elementos do castelán durante séculos, e seguimos falando aquí con un nivel de uso pois que non é calquera cousa. E, bueno, isto foi analizado en diferentes situacións lingüísticas do mundo. Unha lingua, insisto, entre comiñas, impura, non é unha lingua condenada a morrer como tal. Esta é unha afirmación, bueno decir dunha forma suave, incorrecta. Ben, estás acabando o tempo, eu xa me estendín máis do que quizás debería e pido o apelo á paciencia dos que estean vendo a presentación. Esta é un pouco unha presentación xeral. Eu quixera entrar nun análise dos textos puristas, dos textos que podemos encaixar dentro desta tendencia. Eu realicei un análise no anterior simposio do ILGAN que participei sobre o que penso que é a ideoloxía e os ideoloxemas puristas do que chama o Grupo da Coruña, non? Entón, eso está publicado nun volume que editamos hai varios anos e aí se pode observar. Gustaríame poder, noutro momento, realizar un análise de outros textos que incorporei nalgúnas das miñas publicacións, algunhas en fase de que están en prensa agora mesmo, sobre o que textos deste perfil no que chamaríamos o mundo da Instituto da Lingua Galega, non? Entón, non as vou presentar agora porque eso en sí mesmo necesitaría unha sesión sen prolegómenos nin consideracións preliminares, non? A maior parte dos argumentos puristas, isto procede dun análise de Stubney para outras linguas, non? Di que son do tipo correcto versus incorrecto. Pregúntase se existen etiquetas sistemáticas para caracterizar as formas proscritas. Normalmente, as avaliacións negativas superan as positivas nestes textos de estandarizadores. O rexeitamento do estranxeiro está unha dificultade, ás veces está disfrazado. Non se rexeita algo porque sexa necesariamente propio de outra lingua, sino con argumentos a veces peculiares, vamos a chamarlle, non se enfronta directamente a cuestión. Afírmase que se prefire o uso contemporáneo, pero as referencias principais ou unha referencia moi importante, polo menos, son a historia da lingua. Non? Quixera centrarme nunha presentación posterior, por exemplo, na análise de certas variantes de purismo que podemos denominar diferencialismo, xa sobre textos concretos, arcaísmo, vulgarismo o dialectalismo, como se enfronta esta cuestión, o que se chaman pseudoevolucións, deformacións caprichosas, esta é unha terminoloxía de galego 3, o castelanismo, o lusismo, é algo que me chama moito a atención que estivo de moda nos últimos está de moda nos últimos anos, a autenticidade e a calidade da lingua. Eu creo que soamente
falar do que se considera auténtico e do que se considera calidade merecería xa unha presentación por si mesma, pero non quero abusar aínda máis dos oíntes evidentes. Simplemente vou presentar aquí algúns dos textos que eu teño analizado noutros lugares, simplemente de pasada, non? É moi interesante, é unha auténtica xoia da lingüística galega, Gallego 3, o volume do ILGA, onde hai exemplos de todo isto nunha etapa previa ás normas ortográficas e morfolóxicas, non? Entón, observanse algúns fenómenos dunha forma moito máis clara e que quedan ocultos nunha redacción moito máis pulida, moito máis coidadosa, moi esmerada, como teñen os textos normativos do ILGA RAC posteriores. Non? Pero, bueno, como digo, vou non deixar aquí. Simplemente pode xurdir quizáis no debate esta cuestión. Simplemente quero quixen poñer a lupa, quixen poñer a énfase na consideración do purismo na súa conexión co que son as academias e os institutos lingüísticos, ver cuestións xerais que afectan a súa interacción entre estes grupos e o fenómeno do purismo en relación coa estandarización. Digamos que creo que é unha reflexión que dixerida agora que temos unha grabación previa e logo un tempo para ver e para pensar, pois quizáis no debate que creo que se vai producir no día posterior á grabación desta presentación, pois poidamos ter. E, en todo caso, pois para deixar aí abertas unha serie de cuestións para un futuro encontro, oxalá cando esta pandemia pase e poidamos vernos en persoa, debater con esa calor humana que caracteriza sempre os simposios do ILGA. É un placer estar aquí con todos. O meu agradecemento ao organizador principal, José Monteagudo, o Instituto, e a todos por asistir a esta presentación. Moitas gracias.